Bueno, o MEL é un dos primeiros grupos ecologistas que naceu en Galicia. Nacimos precisamente ahora, pois vai facer 40 anos, que o MEL está en activo. MEL é Movimento Ecologista da Limia. Bueno, fundouse o 11 de novembro do ano 81, cando saliu a noticia dos lignitos aquí na Limia. E entón, pois eso, pusémonos en marcha uns cuantos compañeiros. Nesta comarca, nos últimos 20 anos, promocionadas por unha gran empresa integradora cárnica, empezáronse a sentar multitud de granxas. E sobre todo, na última década, as granxas cada vez se foron facendo máis grandes. Neste momento, posiblemente en toda a Bisbarra, haxa máis de 500 granxas entre porcos, polos, becerros, pavos, e estou falando solo da chaira. Se contáramos as estribacións montañosas da Limia, pois ao mellor nos atoparíamos con 700 granxas, e moito máis gando aínda. Actualmente temos unha carga gandeira de unhas 75.000 unidades de ganadeiras, UGMs. Bueno, co consiguiente problema de gestión de residuos. É dicir, durante anos a Administración autorizou a instalación destas granxas sin exixirlle ningún tipo de xestión dos residuos que producían. Nun principio, cando eran poucas, a superficie agraria útil que había na comarca, pois asumía ben todos eses residuos das granxas. Pero a medida que foi aumentando a carga ganadeira, chegou un momento que colapsou. É dicir, actualmente na Limia non hai suficiente terra agraria útil para asumir os residuos das granxas como un fertilizante de forma razonable. Entón, eses residuos convertíronse nun problema, que deu como consecuencia a contaminación das augas, dos ríos, dos encoros, as nosos montes, onde hoxe se está a botar moito xurro, quere decir, unha serie de problemas no medio ambiente e na saúde das persoas que aínda está por valorar na súa totalidade. Efectivamente, aquí estamos, normalmente, nos presentan a estas explotacións como granxas familiares, pero non teñen nada que ver cunha granxa familiar. Unha granxa familiar é unha empresa unha empresa, son uns agricultores ou gandeiros que interaccionan de forma positiva con o entorno, aproveitando os seus recursos, e que deu como consecuencia a creación da nosa paisaxe aquí en Galicia e dos nosos hábitats naturales, que é unha obra, digamos, dos nosos antergos. Sin embargo, estas industrias de produción intensiva son máis ben eso, industrias. Todo o que necesitan para funcionar ven do exterior. Os piensos son feitos con soja e millo transgénico que procede de Sudamérica, de África, de onde sea. Recorre miles de kilómetros para chegar aquí. Para cultivar esas materias primas, destrúyense selvas, cultívase con variedades transgénicas dunha forma moi agresiva en eses lugares. Entón, pois bueno, logo todo o coste enerxético de transportar toda esa enorme cantidad de materias primas hasta aquí. Bueno, logo estos animales son encerrados nuns habitáculos e o único que fan é comer, cagar e mexar. Non reciben a luz solar, non teñen espacio suficiente para moverse, é dicir, son unhas condicións inanimales, é dicir, aí non pode salir nada bo de eso. Entonces, para que estes animales non enfermen, pois posiblemente requieran de moitos medicamentos para que aguanten o seu ciclo de engorde. E ao final, todos eses medicamentos, todos eses aditivos que se utilizan nos piensos que lle suministran, acaban nos puríns e acaban nos excrementos. Logo, cando estes son vertidos no entorno sin ningún tipo de tratamiento previo, estamos provocando unha contaminación non só química, sino vírica, antibióticos, é dicir, realmente desde a Administración
a Consellería de Sanidade tería que estudiar, ou a Consellería de Medio Ambiente, que efecto están tendo estes xurros, sobre todo de porcos, sobre o entorno cando se botan totalmente crudos. O problema é que aquí durante moitos anos non se quiso recoñecer a problemática ambiental que estaban xenerando este tipo de industrias, pero desde a Confederación Hidrográfica e desde a propia Consellería sí que sabían que estaba a pasar. E, bueno, xa no 2011 a Confederación, no 2011 a Confederación Hidrográfica tiña un estudio preparado para declarar a Limia como zona de augas afectadas. Un estudio que quedou nun caixón durante todo o mandato do presidente Rajoy, e que, por desgracia, nestes anos de goberno socialista, sigue no caixón. Aínda non se atreveron a declarar, o que sí é certo que xa estuvo a exposición pública ese estudio, bueno, e o que agardamos canto antes é que o goberno estatal, o goberno central, pois eso, declare a Limia como zona de augas afectadas. Entón, a Consellería de Agricultura, o goberno galego, terá que declarar esta zona como vulnerable a nitratos. E entón o conto igual pode cambiar, porque terán a obrigación de controlar as dosis de nitratos que se están botando nas nosas terras. Temos unha problemática de contaminación acusada, provocada por estes residuos, e a Administración non fai nada por ter datos propios e estudiar de que maneira está afectando. O que está claro é que o vertido os excrementos destas granxas directamente no ambiente sin ningún tipo de tratamiento previo pode causar efectivamente zoonosis, podemos estar metendo antibióticos e creando resistencias no medio natural de bacterias que logo afectan a fauna salvaxe, mismo cando botan o xurro de porco nos montes veñen os xabarís e poden contraer as enfermedades que teñen os propios porcos das granxas e estendela por todas partes. É dicir, hai toda unha serie de impacto que está sin evaluar, pero que é posible que este pasando. Entón, pois eso, o problema principal é a inanición dos organismos competentes para controlar esta industria, porque, volvo a decir, se trata dunha industria, é unha industria que provoca uns vertidos en esta comarca solo equivalente a unha población de máis de 1,5 millón de habitantes. Imaginadevos unha población de 1,5 millón de habitantes que botara todas as súas augas residuales ao medio, a un río ou no campo, sin depurar. Eso é o que está ocurrindo aquí. E non só aquí, ocorre en moitas zonas do Estado. E por que ocorre así? Pois porque estas empresas ainda non asimilaron que a xestión de residuos ten que ser un coste máis de produción que teñen que asumir. Sin embargo, ese coste de gestionar os residuos non lo botan encima os ciudadanos. Temos que aguantar cos cheiros todo o ano de ser xurros, que nos contaminen os pozos de agua que temos para beber, que enchan os montes comunales das nosas serras de xurros, provocando, pois eso, enfermedade nos animales silvestres, provocando a morte das abellas, que é dicir, toda unha serie de impactos que debería asumir esta industria. É totalmente falso que esta industria xenere empleo e que frene o abandono rural. Totalmente falso. É dicir, todo o contrario, a intensificación da agricultura o que provoca é a disminución, é dicir, de empleo, a despoblación no medio rural. É dicir, hoxe na Limia un pataqueiro para sobrevivir ten que coller 1 millón de kilos de patacas, que era o que antes necesitaban 20 labregos. É dicir, antes 20 labregos a 50.000 kilos de patacas, collían 1 millón de kilos de patacas e vivían as 20 familias. Ahora unha sola familia necesita colleitar 1 millón de kilos de patatas e para iso que teña sorte e que teña un bo precio este ano. Un granxeiro necesita, antes con 500 porcos, as primeiras granxas tiñan 300, 400, 500 porcos e unha familia vivía con unha granxa semi-industrial de ese tamaño. Ahora necesitan mínimo 2.000 porcos. Dentro de pouco xa lle están exigindo que sean 4.000 ou 6.000, é dicir, cada vez máis grandes. Entonces é totalmente falso de que este tipo de ganadería
cree empleo ou frene o éxodo rural, todo o contrario. E o triste é que este abandono rural que provoca a intensificación da agricultura vai parello ca destrucción do medio ambiente. Eso é o triste. Ahora que non queda xente no campo, esta forma de producir intensiva está contaminando os ríos, está acabando co medio natural, cos hábitats, etc. etc. Entón, eu penso que eso que hai que pensalo moi ben, e de verdad necesitamos que a xente que vive nas cidades, que non hai moito vivía nesas fermosas aldeas, recapacite e que saiba que cada vez que compra carne de ganadería industrial está atentando contra a naturaleza e contra o rural. No 2014 decidimos tamén, gracias a poder ir outra vez a Bruselas, empezamos a denunciar por primeira vez públicamente e dunha forma xa máis intensa que aquí estaba pasando algo grave ca ganadería, cos residuos da ganadería industrial. E, bueno, outras asociacións, entidades como a Sociedade Galega de Historia Natural leva alegando desde hai 15 anos a cada nova granxa que se implanta nesta comarca, dicindo que non hai superficie agraria útil para autorizar esa granxa. Pero a Administración nunca fixo caso. A Confederación Hidrográfica outro tanto do mismo. E entón, finalmente, pois, nós, desde o MEL, decidimos actuar dunha forma máis radical, e coller e pôr o nombre da empresa na picota. E así foi como empezou a loita esta, digamos, máis virulenta dos últimos 4 anos. Incluso animamos aos veciños a que participaran. Como consecuencia deso creouse unha plataforma que se chama Auga Limpa Xa, que loitou tamén moi intensamente durante o último ano, e bueno, esta empresa pois non lle gustou nada que os veciños empezaran a protestar tamén, é dicir, mentras fomos os ecoloxistas, que son eses 4 tolos de sempre os que protestan, parece ser que non hai moito problema, pero cando os veciños empezan a decatar de que xa non poden ver a auga do pozo, ou que non é racional que che boten as cisternas do xurro diante das túas narices, pois a xente empeza a mosquearse e a xente é unha consumidora, e cando vai ao supermercado, o millor di, eu este polo non o compro, porque aquí están facendo as cousas mal. En cuanto a empresa se veu nomeada e empezouse a relacionar merda, contaminación con un nome propio, pois reaccionaron de moi malas formas. Primeiramente, unha organización que se chama Adegal, que é unha filial desta gran empresa, se pode decir, empezou a mandar burofax con cartas amenazantes a varios membros que se destacaban pois por salir públicamente dicindo a verdade do que estaba pasando aquí. Incluso lle enviaron burofax a xente como Serafín González ou Eduardo Costas, que son 2 eminentes científicos. Ademais, a de membros da plataforma Auga Limpa Xa e a min como membro do movimento ecoloxista da Limia. Cartas do que nos amenazaban con actuar judicialmente contra nós, etc. etc. Pero, bueno, o momento, penso, que máis os espoleou foi cando decidimos organizar unhas xornadas en Ourense sobre a gandeiría industrial, impacto da gandeiría industrial na mismísima ciudad de Ourense, que é onde están os consumidores. Entonces solicitamos á Universidade, a Sala Marie Curie, e invitamos, pois eso, a estes 2 científicos, Serafín González, a Eduardo Costas, invitamos a representantes da plataforma Stop Ganadería Industrial a nivel estatal, estaba un membro da plataforma Auga Limpa Xa, e, bueno, un acto donde, a pesar da censura a que nos someteu a prensa local, a sala encheuse prácticamente e, bueno, tuvo un efecto moi potente. Entón foi cando Coren reaccionou irracionalmente, pois eso,
amenazándome con unha demanda por valor de 1 millón de euros. Como primeiro paso tiñan que facer, o sea, convidarme a un acto de conciliación no xuzgado, e ali nos presentamos o día indicado, e bueno, a min me exigían que salira públicamente retractándome de que todo o que decía era mentira, que me equivocara ou que tiñamos informacións falsas, bueno, que de alguna maneira salira públicamente a desmentir que as nosas denuncias e o que nos decíamos nos medios de comunicación pois era unha mentira. Lóxicamente eu non aceptei e ratifiqueime nas miñas denuncias pois diante naquela sala. E bueno, xusto eses días, pois a xente empezouse a solidarizar. Cando a xente se enterou da acción de Coren que pretendía meterme esta demanda, pois a verdade que tuve un apoio de partidos políticos, asociacións culturais, bueno, foi unha pasada a que lles caíu encima a esta empresa, a Coren, e bueno, reaccionaron deixando aparcada a demanda, aínda que teñen 4 anos para seguir adiante con ela. E desde entón, lonxe de seguir acosando ou coaccionando, intentaron pois dialogar con nós para ver como podían solucionar, é dicir, viñeron a reconocer que tiñan un problema moi gordo, e o señor director general de Coren chamoume para ver se podíamos falar e podíamos colaborar para solucionar entre todos, pero que non é entre todos, porque o problema é diles, non? Entón, eles o que teñen é que aplicar a normativa vixente e deixar de facer as cousas mal, son unha industria, xeneran unhos residuos industriales que teñen que tratar.